O BNG incide na necesidade de erradicar o acoso laboral. Baixo lema, o acoso é desigualdade e violencia, erradiquémolo, os nacionalistas da Barbanza sacan á luz a desigualdade existente entre homes e mulleres no ámbito laboral. O 8 de marzo conmemora o Día da Muller Traballadora e o BNG da Barbanza quere lembrar este ano con motivo desta data a existencia do acoso laboral que afecta a numerosas mulleres. Os nacionalistas poñen en marcha unha campaña contra o acoso laboral e machista no traballo. Segundo explican, a igualdade entre homes e mulleres está lonxe de lograrse, existindo un retroceso no ámbito laboral, comezando mesmo polos salarios, onde unha muller cobra un 32,2% menos que un home polo mesmo traballo. A realidade é que contamos aínda hoxendía con numerosos indicativos que amosan que a igualdade é un obxectivo aínda lonxe de conquistar en moitos campos, e tamén no laboral. Organismos e observatorios, tanto internacionais como gallegos, constatan isto e máis, incluso va un pouco máis lonxe, constatan un retroceso nos dereitos das mulleres no ámbito laboral. Por poñer un exemplo, o informe de 2006 do Foro Económico Mundial indica que a igualdade podería tardar hasta 170 anos, lo que aínda faltarían 170 anos para que as mulleres e os homes estarían en igualdade de dereitos. Outro dato, por poñer exemplos, son os referentes ao mercado laboral de 2015 que indican que as mulleres cobran un 32,2% menos que os homes. Por outra banda, as situacións de acoso laboral exercido sobre as mulleres traballadoras deben centrar a nosa atención, teñen que ser un tema prioritario. Dende o BNG destacan que Galicia é a segunda comunidade onde máis demandas se presentan por acoso laboral. A crise e o empeoramento das condicións laborais agravan esta situación. Para rematar con isto, o BNG presenta unha campaña Emocións nos concellos de toda Galicia, reclamando medidas máis contundentes. Tamén queremos reclamar medidas máis contundentes desde as administracións para que os grupos municipais do BNG nesta comarca presentarán mocións nos seus respectivos concellos. Solicitando apoiar públicamente os actos que as organizacións feministas celebren ao largo destas datas, instar ao Goberno da Xunta a elaborar un estudo sobre o impacto, o grau de cumprimento e vixencia da Lei 7/2004 do 16 de xullo galega para a igualdade entre homens e mulleres, e incluir nos pregos de contratación penalizacións e restriccións de contratos para aquelas empresas que consten que teñan imputado algún caso de acoso laboral ou a causa de discriminación de xénero ou orientación sexual. Tamén se pretende denunciar como as consecuencias da precariedade, a temporalidade e a violencia económica recaen sobre todo nas mulleres traballadoras. Tamén queremos visibilizar exemplos de loitas colectivas e individuais como son o caso de Clece e de Gasa. A máis disto, en Rianxo, o Concello centrarase en chegar ás familias e súmase aos actos que con motivo desta conmemoración realiza o IES Félix Muriel. Deste ano vamos a ver de facer o propio 8 de marzo, que é o propio manifesto no Instituto, e así como trasladamos dous conxuntos de actividades das que se beneficia o propio alumnado. Non? Por unha parte, é o traballo interxeracional con cinco mulleres de Rianxo que participan en talleres de memoria, onde van a compartir os traballos que desempeñaron no seu momento, que eran típicamente masculinos, como pois, descargar madeira ou outros traballos, para que tamén as adolescentes de hoxe vexan como elas puderon vivir ese tipo de situacións. Non? Seguro que exemplos de acoso laboral saen moitos, non? A parte deso, este ano tamén hai un gran esforzo de traballo no primeiro ciclo, colunado de segundo de ESO, e vese de traballar sobre todo que é o concepto de sororidade.